atopamos en Irlanda unha persoa medio galega, medio irlandesa, medio ucraína. Volodymyr José, ucraíno por parte de pai, Volodymyr Smishkevich. José por parte de mãe. Evidentemente, José Rey, Pepe, se queres. Hai 12 anos que estou aquí en Irlanda. En Ucrania hai unha Galicia, Galicia, chamase. Sí. O que? Meu pai é da Galicia, Ucrania, Ucraína. Non, sí. Non pode ser, o teu pai é da Galicia, sí, e a tua mãe é da Galicia. Por lo tanto, eu son 100% galego. E a tu picaxo. E a tu picaxo.